dada a miña experiencia persoal como militante durante bastantes anos, tampouco tantos anos no nacionalismo, presentado naquel momento, naquela altura, polo Bloque, que era o que dominaba na época na que eu empecé a militar, como é presidente por aquí, era o que dominaba a presenza dos movimentos sociais en Galiza, mas que nada, a miña idea tamén era un pouco esperar despois o coloquio, a ver que opinións tamén, todas vos, sobre tamén a vosa propia experiencia, e ver como que fallos cometeu o nacionalismo realmente existente até hai pouco tempo na súa relación cos movimentos sociais, que probablemente é tamén unha das causas da súa crise político-institucional ou electoral nos últimos anos. Ben, a miña opinión, que é unha opinión extraída un pouco da experiencia militante, tamén do contraste con leituras e con outras realidades e con outras experiencias polo mundo adiante, pero tamén neste país, é que na visión do nacionalismo, a relación con os movimentos sociais predominante no nacionalismo galego até este momento, polo menos, é unha relación clásica, un pouco entendida como se entendía antes, nunha época bastante anterior á nosa experiencia xeracional, incluso a miña experiencia xeracional, que na que os movimentos son unha cousa totalmente incompleta, digamos que están parcelados en distintos estancos, o movimento estudantil, o movimento obreiro, o movimento veciñal, o movimento non sei que, e que un militante, un activista social non está plenamente completo, ou eses movimentos non están plenamente completos, a non ser que estén introducidos dentro ou baixo o dominio dunha estructura política con representación institucional. Entón, na miña experiencia, iso plasmouse, por falar así un pouco tamén a nivel persoal, a experiencia militante, en que eu, como moitas outras persoas da miña xeración, empezamos a militar normalmente en algunha organización de tipo social, no movimento estudantil, nunha asociación veciñal naquela altura era difícil porque, bueno, sería mesmo non entendido falar con máis tempo, pero hubo un proceso tamén de cooptación do movimento veciñal por parte das organizacións políticas da esquerda en xeral, non só nacionalista, sino tamén a esquerda española en Galiza durante os anos 80, que, bueno, igual para moitas de vos e moitos de vos queda moi anunciado iso, mas, bueno, para min tamén quedaba anunciado, pois foi unha cousa que sí que pasou, que se desarticulou bastante, o que foi o movimento veciñal, nas universidades, en certos outros sitios, por parte da esquerda, representada polo PSOE ou polo Partido Comunista en algúns outros lugares. Entón quedaba pouco. Normalmente nos empezamos a militar na organización social e posteriormente pasamos a militar nunha organización política, que era o que nese momento chegaba a completar todo aquilo que o propio movimento social non representaba. A miña opinión tamén é que iso é unha visión moi limitada do que somos movimentos sociais. Penso que unha relación que se establece, que o nacionalismo galego estableceu históricamente unha relación de dominio que acabou derivando nun dominio case absoluto unha vez que entraron as institucións e que intentou, que provocou o control por parte dos representantes institucionais que entenderon que eles representaban a totalidade do nacionalismo, a totalidade dos movimentos sociais e que case todas as experiencias de goberno, eu aquí viví máis de perto, foi a de Compostela, o de cogoberno, pois provocaron prácticamente a anulación dos movimentos sociais, ou polo menos a anulación, ao distanciamento do nacionalismo das organizacións sociais. Eu penso que se abre un escenario a partir que abres un escenario novo a partir a miña opinión tamén, a partir do que está a acontecer coa crise económica. Hai unha experiencia
que é a representación da esquerda en Galiza, polo menos até o momento, que é unha relación que se fundamentou sobre todo no dominio e na integración de todas as estruturas das organizacións sociais nas que había militantes nacionalistas supeditadas a unha estrategia institucional ou de goberno e que incluso se sacrificou moito o movimento social, se sacrificaron as organizacións inteiras só para beneficio dos fiducios, que un proceso que en Galiza será máis tarde que noutras zonas probablemente do Estado, que se viviron previamente con outro tipo de organizacións que cumplirían o mesmo papel, como podía ser o caso do Partido Comunista ou do Partido Socialista, que en Galiza se foi bastante máis tarde, e iso tamén, máis que se abre un novo proceso e unha nova maneira de entender, creo eu, a esquerda, os movimentos sociais, a partir do 15 de maio de 2011, e que debería implicar un análise por parte das organizacións de esquerda de cuestionamento de como se entendía este momento dos movimentos sociais. Falo da miña experiencia, sei que é difícil o mellor estender isto a todas as zonas do país, a distintas realidades, eu son de Compostela, entendo que son unha realidade que mellor non é compartida por todo o mundo e tal, mas ainda así creo que iso é unha análise interesante que debería facer a esquerda. Creo que unha desas análises que debería facer é a superación precisamente deste elemento separador en distintos sectores do que se denominaba tradicionalmente movimentos sociais. Estaba o movimento estudantil, o movimento feminista, o movimento veciñal, todos eles tiveron unha importancia moi grande na renovación de moitos programas políticos tamén da esquerda institucional, da esquerda real, dos partidos de esquerdas, o feminismo máis evidente, pois se non fose por un movimento como o feminismo, hoxe en día moitas organizacións de esquerdas non terían recollido nas votacións, mas sigue existindo unha idea da fragmentación de todo iso. Por un lado estamos obreiros dos conflitos, por outro lado estamos veciñais, por outro lado están non sei quen, e por outro lado tal, e nos finalmente están as organizacións políticas que, por suposto, coñecen moito mellor a realidade que cada un deses sectores pequeniños que están metidos no seu rollo veciñal, no seu tema estudantil e que non saben nada, pero está a organización política que aglutina todo iso, que ten uns obxectivos e unha estrategia moi claramente definida e que ela xa completa todo ese como se chama? Bueno, completa todas esas a práctica, completa realmente a práctica das organizacións sociais. Penso que a crise está empezando a amosar as fórmulas nas que é certo que en Galiza non é na mesma medida que en outros lugares, que aínda mellor non sei, polas discusións con outra xente, mellor máis no mundo urbano que noutros lugares, que aínda dun xeito moi febre, máis que as fórmulas organizativas que están xurdindo a partir do momento destoupido da crise económica, que viña arrastrándose xa maiores diso unha especie de distanciamento de amplas capas sociais dos partidos políticos tradicionais e das formas de representación, que todo iso chegou a un punto que desbordou as estruturas tradicionais que tiña a esquerda e os partidos políticos máis clásicos para as que cada cousa se fose fraccionada. En segundo lugar, creo, no sentido tamén de completar, quero dicir, por explicarme, disculpad se me embrollo un pouco, porque tenho moita experiencia para falar nestes tipo de cousas. Vamos ver, aparecen organizacións ou movimentos ou fórmulas organizativas que non se paran, que de repente os estudantes están no mesmo lugar que un desempregado, unha desempregada, que hai unha ama de casa ao mesmo tempo que hai un traballador de tal. Todos están xuntos nun sitio, reúnense, falan e elaboran reivindicacións que máis ou menos recollen a todos e que tal. Rematando un pouco a división esta tradicional entre o que era o político, o representante,
militar, non sei que, e o social. Por exemplo, nas movilizacións estas do 15 de maio non se trataba só exclusivamente de reivindicacións económicas, como podía ser tradicional nos sindicatos, pois queremos unha subida de salario, non sei que. Por moi reformista que fose na práctica, moi reformista que fosen estas reivindicacións, o que sí que hai que recoñecerlle é que do mesmo xeito que recollía reivindicacións económicas relacionadas coa crise económica ou con tal, recollía tamén cuestións políticas, porque se a reforma da lei electoral ou que non sei que cousa que unificaba. Eu creo que iso é importante a ter en conta. Despois, unha vía tamén que se abre a partir deste momento é, pois iso, que as reivindicacións parciais o que se entendía tradicionalmente mellor desde a esquerda, desde os partidos nacionalistas, desde o bloque, para falar máis claramente, e desde a organización dirigente do BNG neste caso, pois que un movimento social non iba a chegar máis alá, que todo o que iba a reivindicar iba a ser moi pouquiño, que iba a ser pequenas reformas ou pequenas cousiñas. Eu creo que tamén, nese sentido, pois a aparición dun modelo de democracia horizontal, asamblear, na que todas as opinións eran escoitadas, nas que se podía discutir prácticamente de todo, e que se establecía como na que fose un pouco inxenuo ao principio, ou tal, pois empecemos de cero, vamos a partir de aquí empezar a democracia, non sei que, de repente o movimento social, por primeira vez en moito tempo, a cuestión máis ou menos do poder aparece tamén reflexada, que cambiar o sistema e que cambiar tal, por tal que non se trataba exclusivamente unhas pequenas mudanzas pequeniñas que o que sempre se decía, non cambiar a beira rúa ou poñer un banco na tamén as preocupacións da xente do común pois eran máis fortes ou eran máis radicais moitas veces que todas as organizacións que se decían representar. Eu penso que iso son labores importantes por parte das. Logo, outra das cousas que tradicionalmente creo que unha das últimas, quizá, pero as que me quería referir respecto á relación entre as organizacións máis clásicas co movimento social, era que tradicionalmente hai unha idea clásica, moi clásica da esquerda, en xeral, que nese sentido que falaba antes, de que simplemente queren pequenas melloras parciais os movimentos sociais e tal, pois o partido ou a organización que sabía moito máis que calquera persoa organizada nos pequenos movimentos sempre tiña clara a estrategia do máis alá. Había que ir pouco a pouco, pero sempre moito máis alá, porque as organizacións non van querer avanzar. Ben, iso ten unha mutación, un cambio nos anos 90, finais dos 80, anos 90, etc., no que hai unha entrada clarísima das organizacións políticas que moitas delas, como o caso do nacionalismo galego, proviñan de estar un pouco fora do que era o que se entendía como consenso que se estableceu a partir da transición, que defendían ainda unha ruptura no modelo constitucional, un cambio no modelo de Estado, etc. E hai unha entrada desas organizacións nas institucións. E en moitos casos, e eu creo que na maioría dos casos, o partido, as organizacións políticas representativas actuaron como diques de contención, iso. Vamos a intentar desactivar toda a potencialidade e radicalidade que poda haber en algún tipo de cousas, vamos a desactivala e vamos a intentar conter todo iso no noso tal e transformalo